Ola a todos, benvidos a unha nova clase de Pilates. Hoxe imos facer Power Pilates, Pilates máis poderoso para traballar intensamente a nosa zona abdominal. Sempre o corpo traballa todo, pero imos centrar traballo abdominal maioritariamente. Power Pilates non hai descansos, a clase vai ser un pouco máis corta, pero tamén máis intensa, vale? Escoitamos sempre o noso corpo, se non é para nós, hai exercicios que non nos valen, saltamos. Tede un cojín a man tamén para os momentos que necesitamos descansar a cabeza se nos molesta no cuello, vale? Pero importante, escoitad o vosso corpo, algunha cousa non me vai ben, paro. Ou tamén, outra opción, facer a mitade de repeticións, vale? Vai ser así unha clase dinámica e intensa, pero xa veremos que tamén notaremos nada máis terminar a clase no noso abdomen. Vale, preparamos que empezamos. Vale. Aquí mesmo, sentados, na posición máis cómoda posible, vale, simplemente para movilizar un poquinho os nosos ombros, quentar un pouco os ombros, facemos uns círculos hacia atrás e hacia adiante. E movemos un poquinho a cabeza dun lado ao outro. E tal vez un balanceo despacio, quentando un poquinho parte atrás do cuello. Eso, vale, estiramos as mans, movemos dedos das mans, muñecas, círculos dentro e fora. Eso, un poquinho os codos, círculos, cambio sentido. Veña, estiramos un pouco o noso tronco, cuello relajado. Respiro aí, estiro ben todo o lateral e cambio de lado. E subo, vale, subimos as rodillas, sino na posición que podemos estar o máis a espalda o máis recta posible, subimos os brazos, inhalo, exhalo, vou adiante e aquí descanso os brazos nas pernas, deixo caer a cabeza entre as rodillas, veña, activo xa o meu abdomen, levando o ombligo hacia atrás, pero relajo o cuello, ombros, me queda aí uns 3 segundos, subo redondo, estiro as pernas hacia adiante, inhalo, exhalo, me estiro adiante, non forzo moito todavía, simplemente onde chegue me quedo, respiro, subo redondo, inclinamos hacia atrás, volvemos a doblar as rodillas, separamos un pouco hacia os lados, sí, e agora simplemente deixo caer unha rodilla e outra, despacio, quentamos un poquinho aquí a pelvis, intento non controlar o movimento, tamén se molesta vou moi suave, pero se non deixo caer. Vale, e imos subindo, estamos listos para empezar, imos a poñernos boca arriba. Espalda relajada, abdomen activado, sí, ombligo hacia atrás. Veñemos subir as pernas nesta posición de mesa, vale? Manteño a espalda relajada, ainda que teño o abdomen agarrado. Abro o peito, brazos aos lados, palmas hacia baixo, cuello largo e relajado. Inhalo, ainda que se separe un pouco aquí a lumbar, está ben. O exhalar intento pegar ben a lumbar ao chan. Cambio, inhalo, exhalo arriba, empujo. Inhalo, exhalo, ombligo chan. Inhalo, exhalo. Veña, empujo ben o abdomen hacia chan, cando levanto a perna, contraio. Dúas máis. Dobro rodillas, rodillas ao peito. Estiro arriba as pernas, facemos uns círculos hacia fora,
os pés hacia adentro, sacudo as pernas e dende esta mesma posición imos unha perna baixa e outra suba, como dando unhas pataletas. Exhalo, inhalo no cambio, exhalo, 2, son 16, 3, 4, 5, 6, intento manter o abdomen ou a espalda, zona lumbar pegado ao chan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vale? Se son moitas repeticións e nos está costando moito, facemos 8, vale? Imos con unhas abdominais sencillas e moi despacio, exhalo, despego a cabeza e as costillas, unha, inhalo aquí, exhalo, subo, contraio o abdomen, 2, despacio, 3, 4, 5, 6, 7, veña, cada vez intento subir un pouco máis, 8, 9, veña, xa queima un pouco, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vale? Hacemos oblicuos, igual, subo, giro, 1, centro, giro outro lado, centro, exhalo cando giro, manteño o pelvis estable, centro, exhalo, 4, exhalo, 5, exhalo, giro, 6, exhalo, 7, 8, 9, 10, giro, 11, 12, 13, 14, 15, 16, rodillas ao peito, balanceo, vale, pés no chan, pernas pegadas, deixo caer as rodillas hacia os lados, xunto as plantas dos pés, veña, largo un poquinho a espalda, é normal que se separe a zona lumbar, agora agarro a cabeza cas mans, veña, exhalo, subo, despego cabeza, costillas, e agora intento pegar a miña zona lumbar, se vai ben para mí, estiro os brazos adiante, se non me quedo aquí aguantando a cabeza así, veña, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Moi ben, cerro, veña rodillas ao peito, agarro unha e estiro a outra. Veña, agarro por onde poda. ¿Sí? Despego, 8 aquí, despego, escápulas, ombros abaixo, lonxe das orellas. Se esta posición non é para min, fago todo ejercicio ca cabeza no chan ou con unha almohadilla na cabeza, recordade sempre que vos moleste o cuello. Se estou ben aquí, me quedo aquí. Zona lumbar pegadinha, ombros abaixo, lonxe das orellas, barbilla paralela ao chan, mirada adiante. Se pode ir ca man hacia o pé, vou, se non agarro as rodillas, ¿sí? Exhalo aquí, alargo a perna que baixa. Inhalo no cambio, exhalo, 2, 3, 4, 5, 6, son 8, 7, 8. Volvo a cambiar, estiro, unha, estiradas 2, 3, 4, 5, 6, empujo a perna hacia min, 7, 8, descanso, atrás das pernas, unha, despego a cadera, brazos ben pegados ao torso, empujo un poquinho cos meus brazos no chão, manteños activos, si palmas hacia baixo, peito aberto, veña, vamos, 2, baixo un pouco onde poda, 3, podo dobrar as rodillas tamén, 4,
exhalo. 5, inhalo. 6, exhalo cuando estiro as pernas, ¿sí? Cuidado con esto que non arquee. 7, 8, 9, 10. Bien, despego outra vez. Cabeza, costillas, hombros abaixo, longe das orellas, abdomen ben agarrado. Manteño a mirar hacia adiante, igual, molesta, sujeto a cabeza ou cabeza no chan ou nese cojín. E temos sempre a man, vale? Veña, se podo, boca as mans hacia os pés. Sí? Estiro as pernas, brazos as orellas. Sí, cuidado aquí, apreto ben o abdomen hacia o chan. Exhalo, inhalo, exhalo, son 8. 4, 5, exhalo, 6, inhalo atrás, 7, 8, balance un pouco de lado a lado, pés no chan, talóns cerca das nalgas, alineo pés, rodillas, pelvis, a espalda completamente relajada agora, manteño a separación natural que hai entre a lumbar e o chan, sí? Peito aberto, cuello largo, parte de atrás do cuello. Veña, exhalando vou despegando a pelvis e subindo pola columna, vértebra, vértebra. Inhalo arriba, son 8 aquí, exhalo baixo, vértebra, vértebra. Inhalo aquí, exhalo arriba. Inhalo aquí, exhalo baixo. Inhalo aquí, exhalo, despego. 4. Exhalo arriba, 5. Inhalo aquí, exhalo. Vamos otra vez, 6. Inhalo arriba, exhalo baixo, vértebra, vértebra. Inhalo aquí, exhalo, 7. Baixo, vértebra, vértebra, relajo, exhalo arriba. 8, me quedo. Veña, pelvis, ven arriba, intento que non caia, ven arriba. Contraio glúteos, imos cos brazos atrás. Inhalo, 1, e volvo. 2, 8 veces, sen que subamos sobre os, intento mover os brazos, mantendo o espazo alrededor do cuello. Son 3, son 4, son 5, inhalo atrás, exhalo. Son 6, inhalo atrás, exhalo. Son 7 atrás, exhalo. Son 8 atrás, exhalo. Inhalo arriba, exhalo baixo, vértebra, vértebra. Veña, rodillas ao peito, balanceo, relajo, masajeo as miñas lumbares con este balanceo. E imos arriba, mans detrás das rodillas, pernas pegadas. Despego a cabeza, contraio todo, me redonde a espalda, me vou as miñas pernas. Veña, crecemos aí. Veña, busco sentarme nos isquións, ombligo dentro, crecemos, espalda larga, solto os brazos. 8. E quedo 7, se moito para min, carga nas lumbares, pés no chan, si vou despegando unha e outra, o que podo, ou descanso. 4, 5, 6, 7, 8, 9, vale, poño as plantas dos pés xuntas, redondeo a espalda, levo a cabeza hacia os pés. Respiro, deixo que se estira a espalda. Subo redondo. Vale. Poñémonos sentados hacia a parte de diante da nosa esterilla. Doblo as rodillas, manteño os pés, as rodillas dobladas, pero non demasiado cerca de mí, para que me deixe estirar ou alargar a espalda o máximo posible. Venga, crecemos aí, espalda larga, ombros abaixo, longe das orellas, cuello largo. Poño os brazos no fronte, se moito tamén podo poñerlos debaixo das rodillas. Empezo por debaixo das rodillas, ¿sí? Contraccións, exhalo. Séntome atrás, na pelvis, redondeo a zona lumbar, inhalo. Son 8, exhalo. Inhalo. Ella contrae aquí. Redondeo, sí. 4, 5,
6, 7, 8. Nos vamos a quedar aquí, sentados na parte de atrás da pelvis. Veña, subo os brazos. Inhalo, exhalo, círculo. Inhalo arriba, exhalo, círculo. 5 aquí. Exhalo. Teño a zona redondeada. ¿Sí? 4. Este queima. 5. Subo a largo. Vale, estiro as pernas. Estiramos hacia adiante. Relajo o cuello. Respiro 3. 2. Me quedo aquí. 1. Subo redondo. Vale, seguimos, baixamos. ¿Sí? A seguinte, avanzamos un poquinho, un nivel un poquinho máis alto, moito para min, quedome neste primeiro, e repito 8 veces as mesmas. Si as mesmas contraccións se podo, intentamos baixar, inhalo a largo. Exhalo, contrario, me sento atrás na pelvis, empuxo, vengo os ombros hacia baixo, vou baixando vértebra a vértebra. Sí. Brazos atrás, collo aire aí, soltando, traio brazos, mirada, e subo redondo. Sí? Unha. Vou. Collo aire aí, solto, volvo brazos, mirada adiante. 2. E vou, exhalo. Vértebra, vértebra, ombros abaixo. Brazos atrás, inhalo. Exhalo, traio os brazos a mirada redonde. Arriba. Sí, son 5. Brazos atrás, collo aire aí, solto. Brazos, mirada adiante, subo, redondo. 6. 7. Inhalo atrás, exhalo, brazos, mirada adiante. Adiante, se non podo axudo, me agarro menos pernas. Veña unha máis. Exhalo. Brazos atrás, collo aire. Solto brazos, mirada por... Cuidado tamén de non facer forza cos ombros ou co cuello. ¿Sí? Estiro as pernas. Brazos estirados tamén. Inhalo aquí. Exhalo. Imos contraer un poquinho. Empujo cas pernas, a parte de atrás das pernas no chan. Al largo, exhalo, contraer. Solo aquí. ¿Sí? Inhalo arriba. Círculo, exhalo. Inhalo. Son 3. 8 tamén. Son 4, 5, 6, brazos suben, lados e fronte, 7, 8, me quedo aquí, palmas hacia arriba, contracción, empujo dun codo calquera hacia atrás, miro man, 1, arriba, e vou, 2, 3, pego ben o brazo, o torso, miro a palma da man, 4, 5, 6, 7, 8. Estira. Subo redondo. E nos damos a volta. Poñémonos en cuadrupedia. A 4. Bueno, xa estamos coñendo un pouco de calor. Pero vos estás vendo, creo que tamén. Entón, poñémonos a 4 mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis. Sí, que a mesma, o mesmo ancho, a mesma separación. Veña arriba, o abdomen, espalda plana como unha mesa. Ombros lonxe das orellas, manteño a estabilidade total no meu tronco. Veña. Inhalo aquí, exhalo a largo, brazo, perna contraria, lonxe, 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 arriba. Sí, son 8. Volvo con control, intentando que o tronco non se mova. Exhalo cando estiro. Son 2. Inhalo, volvo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Son 6. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Vale. Alargo solamente a miña perna dereita. Veña, tomen ben arriba. Levantamos a perna dereita. Inhalo aquí. O exhalar, traio a rodilla
hacia a miña frente o nariz, redondeando a espalda e contraendo o abdomen. Sí? Son 8. 1, inhalo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cambio de lado. Alargo, arriba. Agarro abdomen. Inhalo aquí, exhalo, redondeo. Frente, nariz, a rodilla. Nariz o rodilla, frente. Son 2. Exhalo. Inhalo largo. Exhalo 3. Exhalo 4. Exhalo 5. Exhalo 6. 7. Lleva máis. 8. Moi ben. Separo as rodillas e os bordes da esterilla xunto os dedos gordos dos pés. Estiro atrás. 3. Estiro ben brazos e codos. 2. 1. Vale, vamos traballar un pouco mesma posición, neses brazos. Entón agora imos dar un paso atrás cas nosas rodillas e xa non están xusto debaixo da pelvis, verdad? Vale, levanto as pernas, veña, agarro o abdomen, intento que sea como un bloque, ¿sí? Todo dentro da rodilla ata o ombro, ou nunha peza, ou a baixar, doblando os codos, verdad? Os codos se apuntan aos meus muslos, a unha flexión, ¿sí? E empujo atrás. Cando empujo atrás, vou hacia os talóns. Veño adiante, exhalo aquí, e atrás. Eso. Son 4. Son 5. Son 6. Sí, son 7. Pero estamos traballando tríceps. Sí, non teño que baixar moito se me costa. Eso. 8, vale? Separamos un poquinho as mans hacia os lados. Si unha boa separación, casi como a esterilla un poquinho máis ancho. Imos traballar peito. Vale, igual, levo as rodillas hacia atrás, agarro ben os glúteos e o abdomen, ¿sí? Veña igual, empujo, o sea, baixo, empujo. Vale, empujo e levo a pelvis hacia atrás. Inhalo aquí ahora, exhalo atrás. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Cantas van, 3 máis. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Exhalo. Me quedo aquí. Se vai ben nas rodillas. Estiro aí uns segundos. Entrelazamos as mans, estiramos aquí. Hombro, peito. Parte diante dos hombros. Vale. Volvemos. Veña, suelo pélvico, nos quedamos aquí a 4, axustamos a postura, outra vez rodillas debaixo da pelvis, mans debaixo dos ombros. Veña, arriba, alargo a miña zona lumbar, dedos dos pés na esterilla. Imos cas rodillas fora do chan, só uns centímetros. Veña, largo tra a espalda e o cuello, aguanto aí, 8 segundos, 2, 3, 4, 5, pode ser aquí tamén, 6, 7, 8. Descanso. Un segundo e volvo. Dedos dos pés. Ben. Ombligo dentro. 8 máis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, alargo lumbares, 7, 8, e atrás. Vale? Xa que si estamos, imos poñer os nosos codos debaixo dos ombros. ¿Sí? Palmas das mans hacia o chan. Veña, ombligo dentro, espalda larga, cuello largo. Estiro unha perna e a outra. Estou aquí, nunha plancha. Me aguanto aí. 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Muy bien. Estiro atrás. Vale, unha máis. Imos a probar este, é moito para min. Descanso e collo o próximo exercicio, sí? Vale? Ben, estou aquí. E agora íbamos a poñer man dereita, man esquerda. Baixa, brazo dereito, outra vez apoio, apoio. Empezo polo outro lado. Arriba, arriba, baixo, baixo, sí? E cambio. Arriba, dereita, esquerda, dereita, esquerda. Empezo pola esquerda, esquerda, dereita, esquerda, dereita. Unha vez máis cada lado. Dereita, esquerda, dereita, esquerda, esquerda, dereita, esquerda, dereita. Tamén é moito. Teño aquí as rodillas, fago desde aquí, sí? Sí, isto é demasiado, é duro. Descansamos un segundo. Moi ben, xa casi estamos. Mirades un pouco, tens unha clase un pouco máis corta, pero que nos queremos sentir no momento. Vale, quedamos aquí nas nosas rodillas. Sí? Alargo ben o tronco, estiro unha perna a un lado. Sí? E vou longe, máis longe que poda. Como se quixera tocar a parede do lado, elongando o máximo posible o meu tronco. Sí? Me quedo aquí, agarro ben o abdomen. E vou poñer a man aquí detrás da cabeza. ¿Sí? Vale. Pongo a perna diante, inhalo, punta do pé. Exhalo, atrás talón. Intento que non se mova o tronco, ¿sí? Solo a perna. Inhalo, exhalo atrás. 5, inhalo, exhalo atrás. Inhalo, exhalo atrás. Dúas máis, punta, vou atrás co talón. Unha máis. Talón. Vale. Apoio o meu pé dereito, sí, e cruzo a miña perna esquerda por detrás, se podo, me quedo aquí. 8, arriba todo, cintura, costillas, 7, 6, 5, se estou moito, manteño a rodilla no chan, 6, 4, 3, 2, 1, vale, baixo despaciño, peles, o chan, e cambio de lado. Perdón, rodillas primeiro, sí, e estiro outra perna, máis ou menos na mesma liña que a miña rodilla, os dedos do pé, e longo o tronco, o máis longe posible, apoio a man, tamén aquí se me é imposible chegar ao chan, poño un par de libros, me vale, sí, e podo poñer aquí tamén a man detrás da cabeza, ups, veñemos adiante, punta, exhalo atrás co talón, inhalo, punta, atrás, son 5, inhalo, atrás, dúas máis, punta, torso estable, unha máis, eso, apoio a perna de arriba, se podo, estiro a de abaixo, cruzo por detrás, estiro o brazo de arriba, todo arriba, veña, me quedo, 8, 7, 6, 5, se moito para min, poño o codo, ou baixo a perna, 3, 2, 1, vale, baixo, nos sentamos, cruzamos as pernas, redondeo a espalda, relajo o cuello, hombros, movo un pouco a cabeza de lado a lado, subo redondo, e estiro as pernas, espalda larga, venga, se non podo abrir tanto non abro, non é importante que a espalda este larga, e sentir que estamos sentados nos isquións. Veña, cuello largo, hombros relajados. Levanto un poquinho os dedos dos pés hacia min, flexionando os pés. Inhalo aquí, exhalo, giro e vou hacia o meu pé contrario. 2 exhalacións, 2 pulsillos aquí, inhalo, centro. Exhalo, giro, vou. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moi ben, baixo os brazos, levanto o meu brazo dereito arriba, inhalo, exhalo, me estiro hacia o lado esquerdo, me quedo, 3,
2, 1. E cambio de lado. Arriba, inhalo. Exhalo, estiro. Me quedo 3, 2, 1. Arriba. Pecho as pernas. Nos ponemos boca arriba. Rodillas e peito. Facémonos unha boliña. Manos detrás das rodillas. Veña. Intente seguir os brazos. Empezamos con os balanceos. Masajeando un pouco a nosa espalda. Inhalo arriba. Exhalo. Sí. Podes tirar as pernas cando vou atrás, que me axuda. Eso, inhalo arriba. Exhalo. Eso, unha máis. Vale. Quedamos. Se podemos, intento estirar un poquinho máis as pernas. Manteño as rodillas. Podo empezar con as rodillas un pouco dobladas. Cuidado agora que o peso das pernas é maior. Cando vamos hacia atrás, aquí, sí. Inhalo. Intento estirar un poquinho máis. Inhalo. Ven. Se podo? Dúas máis. Inhalo arriba. Ups. Exhalo. Me quedo aí. Veña, crecemos, crecemos, crecemos. Vou levando as miñas más hacia os tobillos. Veña, largo a espalda. Podo doblar as rodillas o que necesite. Crezo aí, me quedo uns segundos. Vale, xunto as plantas dos pés. Baixo, redondeo a espalda. Levo as mans atrás. Empujo o peito adiante. Rodillas aos lados, abro. Vale, nos ponemos boca abaixo. ¿Sí? Veña, alargo todo o corpo, apreto os glúteos. Veña, non empujo aquí, ca barriga. O chan, si teño o ombligo hacia adentro. Cuello largo, mirada hacia o chan. Veña, oito aquí, abro. Rodillas e brazos fora do chan, cerro. Son 2. Son 3. Son 4. Son 5. 6. 7. 8. Mans debaixo dos ombros. Manteño os glúteos apretados. Inhalo. Despego o tronco. Cuidado cos ombros. Cuidado aquí se hai problemas lumbares. ¿Sí? A modo, ou non o facemos se non é para nós. Veña despacio. Son 8. Inhalo. Glúteos apretados. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Veña, empujo as mãos más, o cu hacia os talóns, separo as rodillas hacia os bordes da cerilla, xunto de dos bordos dos pés, e estiro atrás. Vale, quedámonos aquí, a 4. Se axusto, mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, inhalo, abro o peito, miro arriba. Exhalo. Veña, xa fixemos este, senón non importa a palma da man hacia arriba, vou descansando, ou querendo descansar este ombro, neste caso meu ombro dereito, no chan. Veña, respiro aí. 3, 2, 1. E cambio, inhalo, abro no outro lado do peito, miro arriba. Exhalo. Descanso cabeza e ombro. Me quedo aquí 3, 2, 1. Moi ben. E volvo. Dedos dos pés no chan. Imos atrás. Si, co cu hacia os talóns. E arriba. A pelvis. Movo un pouco a cabeza. Veña, nalgas, ven hacia o teito. Empujo ben os talóns hacia o chan. Empujo os brazos longe das orellas. Pirámide, o campo boca abaixo para yoga. Pedaleo aquí. Vale, estamos terminando esta sesión un pouco express, pero máis intensa. Así que podes facer igual cando non teñades tanto tempo, ou camiñando hacia adiante,
ou queredes unha sesión máis intensa, máis dinámica, máis rápida, pero que non temos un bo traballo abdominal. Veña, me quedo aquí colgando, sacudo cabeza, hombros, e imos subir redondo, vértebra a vértebra. A última. E sigo subindo os brazos, arriba, inhalo, e baixo. Separo as pernas. Veña, espalda recta, rodillas aos lados. E doblo arriba os brazos, inhalo. Exhalo. Inhalo, arriba. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Un máis. Exhalo. Brazos en cruz. Dedos dos pés adiante, pelvis no fronte. Giro, solto. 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 Solto completamente. Vale. Imos parando, doblo rodillas, pasiño ou saltiño no centro. Estamos listos. Moi ben, pois aquí terminamos a nosa sesión 7 de pilates. Vale, para cando queramos facer algo así un poquinho máis express, máis intenso, vale? Igualmente, se vai moi rápido para nós, facemos metade, vale? Ou o que podamos, ou algúns exercicios, podemos saltar hasta ir o seguinte que nos veña mellor, sí? Según as nosas capacidades, sí? E as nosas cualidades. Bueno, nada, que teñades todos un bo día, moitísimas gracias, acordadevos de suscribirvos ao canal se vos gustou a clase, e tamén acordadevos que podedes comentar ou suxerir o que queirades, vale? Se algo non entendedes, faced os vosos comentarios, estarei encantada de poder axudar, vale? E nada, disfrutade do día ou da tarde. Adiós.